Boiro contará cunha serie de actividades culturais para amenizar esta fin de semana. O Benres estrearase o documental Boiro, comar la man, e tampouco faltará a ecoloxía nin a danza. A xenda cultural do Concello de Boiro volve a recuperar a esencia do outono con tres novas citas. Este novo escenario afastado das festas e verbenas do verán trae diferentes propostas pensadas para todos os públicos. O Benres inicianse as actividades cunha función moi agardada. O Pazo de Goián se acollerá a partir das 8 da tarde do vindeiro día 23 a estreda documental titulado Boiro con Mar da Man. Nel faz un percorrido pola actividade económica, cultural, turística e patrimonial da localidade, sempre moi vinculada ao mar. O sábado volven unha vez máis os obradoiros ecolóxicos. O centro social do municipio será o escenario escollido no que se impartirá unha charla. O Foro Ecolóxico organiza esta cita titulada nesta ocasión que é un grupo de consumo ecolóxico, a actividade está marcada no mercado ecolóxico Saberes e Sabores, que se desenvolven en Boiro os segundos e cuartos sábados de cada mes. En Nova Galega Danza poera o punto final as actividades culturais da semana coa súa actuación. Contarán co marco incomparable do Pazo de Goyans, onde a agrupación presentará o seu espectáculo Leira, que dará comezo sábado ás 8 e 30 da tarde.